instalación deportiva que abarcaría 700.000 metros cuadrados de terreno. Máis da mitade serían destinados á construcción dun campo de golf. A localización deste campo de golf e do resto das instalacións sería no noso monte comunal, 700.000 metros cuadrados de terreo que, según contempla o proxecto, serían expropiados á comunidade de Montes de Varela. Ademais, neses terreos están todos os mananciais de auga dos que bebemos, regamos e usamos para a vida cotidiana todos os veciños. Que é o que non queremos os veciños e veciñas de Varela? Non queremos que nos quiten o noso monte, un monte que herdamos dos nosos antepasados e temos a obriga de deixar de herdanza aos nosos fillos e netos. Deste monte sacamos os recursos para invertir no pobo, arreglar camiños, facer un polideportivo, arreglar o cemiterio, facer o centro cultural. Non queremos tampouco que nos quiten a nosa auga. Hoxe en día, un campo de golf non pode existir sin dúas cousas, sin auga e sin produtos agroquímicos. Nós temos unha traída de auga canalizada directamente desde os mananciais a pobo, que foi feita e é xestionada polos propios vecinos. Ao facer en riba dos mananciais este campo de golf, comenzaría unha sobreexplotación dos acuíferos mediante a perforación de pozos para regar os 350.000 metros cuadrados de céspede. Isto pode deixarnos sin